León é a protagonista este ano do sorteo de Nadal. O Gordo deixou nesa provincia castigada polos incendios do verán un total de 728 millóns de euros. O resto do primeiro premio, 64 millóns, quedaron en Madrid, no barrio da Elipa, no distrito de Ciudad Lineal. María Cheda. 64 millóns de euros e deles 60 millóns de euros íntegros para unha asociación sen ánimo de lucro da que, por certo, non nos queren dar o nome, únicamente sabemos que se adica o arte e a sociopolítica. Este é o número 79.432. Aquí únicamente vimos a dous dos integrantes desta asociación, que contén a unhas 90 persoas, e un deses integrantes foi o encargado precisamente de elixir esa cifra. Dixo que tiña unha corazonada, así que dende aquí, dende esta administración, 60 millóns para unha asociación e 4 millóns para os veciños do barrio. 79.432, 4 millones. Foi un gordo bastante madrugador e moi celebrado no Salón de Lotarías. Ás 10:44 da mañá, o sorteo de Nadal deixaba unha chuvia de cartos na provincia de León, 728 millóns de euros repartidos por 3 administracións. A da Bañeza foi a que máis vendeu, 117 series, preto de 500 millóns de euros, a maior parte repartidos polo Club de Fútbol local e outros establecementos da comarca. A parte da provincia de León, o Gordo só chegou a Madrid a través dunha asociación que repartiu 16 series. O que ller sobrou vendérono na administración. Vinieron, pidieron un 2, le di este 2, ¿sí? y está hecho en participaciones. Han devuelto un poquito. A partir de la semana pasada está una semana en ventanilla. O sea que también vecinos y gente que ha pasado por aquí se lo han llevado porque no ha quedado ninguno. No tengo ni idea porque como lo tengo en mi casa no lo sé, pero... ¿Y cómo se Madre mía, ¿cómo está usted? En las nubes.